xénero humano, conxunto de persoas, sensibilidade, compasión polas desgracias de outras persoas, benignidade, mansedumbre, afabilidade, corpo dunha persoa, conxunto de disciplinas que xiran en torno ao ser humano, a literatura, a filosofía ou a historia. A palabra humanidade vén do latín humanitas. Algúns dos seus sinónimos poden ser caridade e pobo, e algúns dos seus antónimos son crueldade e deshumanización. Noutras linguas, a palabra humanidade dice de diferentes formas. En castelán, humanidade. En galego, humanidade. En francés, humanité. En inglés, humanity. En albanés, humanise. En portugués, humanidade. E en alemán, Menschheit. Algúns artistas famosos referíndose á palabra humanidade con cancións como Decadencia de Escape, donde jugarán los niños de Maná, e Heal the World de Michael Jackson. E tamén con frases como non debemos perder a fe na humanidade porque é como o océano, non se sucie porque algunha das súas gotas ten sucias. Un dato curioso sobre a palabra humanidade pode ser Nelson Mandela, que buscou a igualdade racial. Na literatura sobre humanidade podemos encontrar a obra de Humberto Eco, A paso de cangrejo. No ámbito de series e películas destacan As orixes da humanidade, O amanecer do home, A historia de todos nós e O universo de Hal.